foguetazo que vamos a lanzar para dar o comezo das festas de San Pallo 2024. O alumeado xa o acendíamos o pasado sábado, día 22, con esa nocturna estradense. O que vos vou a pedir antes de nada é un forte aplauso tamén para a charanga Tíralle do Aire. Un forte aplauso, por favor, que les estiveron aí amenizándonos este tempo de agarda. E antes de nada, para agradecervos a vosa colaboración e a vosa cooperación ao longo destes meses de traballo, vaivos a dicir unhas palabras ao presidente da Comisión de Festas, Manolo Gañete. Hola, buenos días a todos. En primer lugar, moitas gracias por estar presentes neste acto. Vamos a dar o segundo aplauso da mañán a todos ustedes. Vou ser rápido porque eu non son o protagonista do tema. Quisera, antes de nada, darlle as gracias a César, a Lito a César, bueno, son os segundos, por estar hoxe aquí, porque seguramente ayer acabaron tanto un como outro a verbena por aí a altas horas da mañán e agora tendrían que estar descansando, pero gentilmente se prestaron a vir a estar hoxe aquí con todos nós. A Lito tenemos mañán aquí dando callo, a César o viernes. Bueno, por a miña parte nada máis, un forte aplauso para eles e moitas gracias, amigos. A continuación, vainos a dicir unhas palabras o alcalde do Concello da Estrada, Gonzalo Louzao. Moi bons días, vamos a celebrar esta arrancada das festas con este ato tan simbólico que este pregón e con este chupinazo que lle dará arrancada pois a Semana Grande das Festas Patronais, a Semana Grande da Estrada. Vimos de celebrar precisamente a Festa do Salmón con ese 50 aniversario. En esta praza tivemos a 11ª edición da Feira da Sidra, que tamén vai a ser outro dos ingredientes cos que vamos a brindar como elemento simbólico e sustancial aquí do noso Concello. E previo á Festa declarada de Interese Turístico Internacional a Rapa das Bestras que teremos a semana que ven, pois temos esta Semana Grande, a Semana Festiva por excelencia, e as primeiras palabras que quero dedicar é o agradecemento grandioso a unha comisión de festas que despois destes últimos 4 anos nos que o Concello tivo iniciativa, xa que tivemos a pandemia, de organizar as festas patronais para impulsar tanto o sector da hostalería, o sector do comercio e tamén pois darlle arrancada pois a un sector delicado como era a verbena ou as actuacións que eran complicadas de facer en aquel momento. Pois o Concello tuvo unha aposta decidida e organizamos pois unhas festas patronais en cada momento axustadas á normativa que se podía facer. Esa foi unha aposta que fixe o Concello e agora devolvemos o testigo á sociedade estradense que sempre estivo involucrada na organización dunhas festas tan importantes dunha semana grande como é esta, a dos festivos locais e este gran fin de semana. Por lo tanto, 5 ou 6 días de festa que plantexaron e que traballaron con moitísimo traballo pois os diferentes integrantes da Comisión de Festas, os cales quero lle dar un aplauso grande, como gran aplauso. Teñen días grandes, días longos de traballo, pero tamén días moi bonitos. Eu, que antes de ser alcalde fui un concelleiro de eventos e antes de ser concelleiro estiven organizando as festas patronais precisamente como eles nunha comisión de festas. Son os días bonitos de poñer en marcha pois todo o que soñaches durante moitos meses de traballo e velos implementados por nestes 5 días e polo tanto digamos o día de poñerlle a alfombra vermella para que todos os veciños, por todos os visitantes que veñan á Estrada, que vexan unha Estrada flamante cunha programación creo que á altura dun dos grandes concellos de Galicia e o cal quero agradecerlle que traballaron moito para involucrarnos tanto as institucións públicas como a sociedade estradense, aos veciños e veciñas e tamén aos sectores comerciais, empresariais, hostaleiros para conseguir os recursos necesarios para ter unha programación moi variada. Quixeron que a Estrada fora unha auténtica festa, que se repartira a festa nos diferentes puntos, nas diferentes extremidades do noso casco urbano e tamén aquí no corazón cas grandes actuacións que pensaron en grandes orquestas de verbena, como temos a Panorama, como temos a Cinema e ademais, bueno, pois que tamén simbólicamente como esa verbena, como esas actuacións, como esa música e ese ambiente festivo que quixeron traer nestes días de festa, nesta comisión de festas, pois nos traen como declaración de intencións neste minuto 1 con 2 artistas que todos coñecedes porque son desamantes da verbena e porque son desamantes tamén do mundo televisivo. Eles son caras coñecidas. Lito leva
máis de 30 anos ou 30 anos, dixenlle, o Lito, levas tantos anos como alcalde da Estrada, non de alcalde, senón de vida. Por lo tanto, estuvemos de cumpleanos 30 anos, Lito como cantante, un dos cantantes grandes de Galicia que convertiu a verbena pois no que é hoxe, porque a Panorama trouxo a verbena pois a modernización total das festas en Galicia, e o mesmo leva César con ese eslogan de a orquesta máis agresiva de Galicia, pero que César ten algo moi particular. César é casi un habitante máis da Estrada. Como sabedes, a Orquesta Cinema é unha orquesta que está asentada no Polígono Industrial de Toedo e a súa sede está aquí na Estrada, polo tanto leva a Estrada alá por tantos centros de actuacións que fai por todo Galicia e polo estranxeiro, por onde os chaman, e por tanto agradecelle tamén ese cariño especial. E Lito tamén lle dicía que é parte da Estrada porque con 51 parroquias a Estrada ten esta semana grande, pero temos 51 parroquias e tamén parte dos éxitos das verbenas e do referente é Lito e a súa Orquesta Panorama, que tamén circula por o noso rural nas citas festivas que temos durante o ano. Nada máis, o que quero desexarvos é que pasedes uns fantásticos días de festa. Este é un preludio ao verán, que pasedes un fantástico verán aos nosos veciños da Estrada, que as festas son para disfrutar cos amigos, ca familia, cos seres queridos, e polo tanto que sexan uns fantásticos días para disfrutar ao máximo, e que, como se soe decir cando celebrábamos sempre este pregón, que viva a Comisión de Festas, que viva a Estrada e que viva o San Paio 2024. Pois sen máis, xa vos deixamos cos pregoeiros deste ano, con Lito Garrido e con César Romero, Cinema Panorama, e tamén outra cousiña, aí está, sidra da Estrada, sidra Peroja, vale? Quen queira degustar, que pase por aquí. Sen máis, como decía o alcalde, viva San Paio 2024! Bueno, moi bons días a todos. Aquí estamos, isto pódese dicir que é un pregón de altura, Sí. Xa non estamos acostumbrados, César, a facer pregóns, pero máis así de altura, o sea que... Ainda sei que sei para tomar algo aí mellor. Exactamente. Quero dar as gracias a todo o povo da Estrada, especialmente a Comisión de Festas, a Manolito Gañete, Nemesio e todo o resto da Comisión de Festas, e por supuesto o alcalde Gonzalo Louza, que manda carallo, naceches cando eu entrei en Panorama. O destino estaba aí xa. A sensación que teño con ele é que seguramente era igual de alto cando naceu. Claro, eu a sensación que teño é que son vello de carallo. Pero bueno, empecé de novo en Panorama. E nada, aquí estamos, e para nós é unha honra moi especial estar aquí no pregón dunha das festas máis grandes de Galicia, máis importantes. Dígolo porque desde que as orquestas sempre temos estamos en todos lados, pero temos esas festas que nos gusta que estén no calendario sempre, non? Sí. E por suposto que esta é unha delas, xa co ano pasado non podemos estar e viaxamos tanto por aí, para nós é unha honra estar nestas datas sempre pois nas festas do San Paio. O sei que César, paso o testigo e diti algo tamén. Bueno, pois eu viña un pouco cos deberes feitos, pero claro, isto é unha responsabilidade moi grande para mí, por eso que decía desde de que ao final eu son de Arteixo, pero esa parte da Estrada sempre está aí, e bueno, o que queremos decir que claro, que no momento que se nos plantexou a idea de ser os pregoeiros destas grandes festas, pensei, pois a ver que lle contamos a esta xente, porque nos, como ti ben dicías, somos máis de cantar que de pregonar, pero en primeiro lugar queremos darlle ese valor a estas grandes festas que o teñen, que xa non hai festas como estas, así de tanto, o sea, 6 días cheos de festa, actividades desde a mañá hasta a noite, o sea, que sea Panorama, que sea Cinema, que sea Broken Pitch, que sea os Rapans, que si Milladoiro, que si Asia, que si o Obradoiro de Carlos Barroso, que si todo o día cheo de actividades. A verdad que é algo para agradecer o traballo, como ben dicía o alcalde. Eu creo que de novo merece un aplauso que soe en Arteixo, que soe en todos os lados para esta Comisión de Festas e toda a organización. Gracias de verdad por ese esforzo, porque merece a pena. E bueno, falando así un pouco, xa se falou, aquí tendes un mogollón de festas, pero nós queríamos tamén dicir, cando nos chamaron para facer este pregón, preguntámonos, pero a xente, que vai pensar os vecinos das Estradas que temos de vinculación con a Estrada? Como decía, hai que aclarar, eu son de Vilarrodís, dun pobo de Arteixo, e nacei no 1992, e bueno, a xente dirá, pero... Bueno, eso tampouco, non hai que falar aquí da edade, ni cando nacexe, ni nada, non? Creo, porque senón, aquí, eu non quedo á altura, aquí.
Bueno, eu nací un pouquinho antes, vamos a obviar a cando nací, pero o que tamén eu quero dicir algo, eu teño vinculación tamén coa estrada. E isto, bueno, por supuesto, o alcalde non o sabe porque é moi noviño, pero os máis veteranos que estades por aí, ao mellor acordádevos, porque eu empecé con 12 anos, e con 17 entrei como metime profesional. O primeiro sueldo xa que xa cobraba ao mes foi nun grupo que se chamaba Solano. Estamos falando que empecé no ano 80, iso foi no 85. E o jefe, un dos jefes de Solano, que eran dous, un era Simón, e outro era Vicente Jorro, que os máis veteranos acordaránse deles, porque a verdade é que en plan orquesta, en plan música, puxo a estrada o nome. Ele era moi amigo de Xoán Pardo, que tiña a casa, tiña un chalé en Remesar. Entonces, nós estamos moi vinculados de San Juan Pardo. De feito, temos estado na casa del, el fixo unha festa importante. Daquela, os sogros de Vicente tiñan a Lennon, tiñan o Nichols, entón eu prácticamente tamén empecé a nivel profesional aquí na estrada. Como che quedou o corpo? Pensaste que eras ti solo, non? Eu pensaba que sí, pero vai ser que non. Parece que non, pero está ben fiado que estemos os dous no mesmo sitio aquí. E aparte teño un par de anécdotas. Unha é moi simpática, porque cando estaba eu Solano con 17 anos, pois daquela ina se compartían, o presidente compartía o sostenario. Os sostenarios eran de cemento, de tal, e convertimos unha vez unha festa coa Orquesta Noite de Estrelas, Estrellas Azules, a Orquesta Estrellas Azules, que é daqui da estrada. E había un que tocaba o trombón, que era da estrada, e rompemos o trombón, porque Simón, agora usted de Simón, facíamos o show da vella, el quentábase a facer da vella, e cando baixaba do palco tirou desde abaixo o bastón da vella e doulle o trombón de Estrellas Azules. Non lle valeu o trombón para nada. Por iso, desde aquí, despois de non sei cantos anos, pois, queremos pedir perdón tamén aos compañeros de Estrellas Azules. Pois pedimos perdón con un aplauso, Pedro. Exacto, veña ese aplauso ao trombonista Trepa. Bueno, pois no meu caso, por aquí lo da miña vinculación con a estrada corrió ano 2012. O meu irmán Raúl Romero máis a min, pois fichounos unha orquesta que residía aquí na estrada. Unha orquesta que claro, que no momento que chegamos ao acordo para fichar por esta orquesta co jefe, con Alberto do Pico, pois el deixounos facer coa orquesta o que quixéramos, que cambiáramos o repertorio, que cambiáramos o vestuario, que cambiáramos o palco, que cambiáramos o que nos dera gana, menos tiñamos que aguantar, digamos, tiñamos que contar cunha persona que era moi relevante, especial para él, un músico excelente, unha persona que para él era indispensable para o seu proxecto. Pois claro, chegou o día no que por primeira vez pisamos a estrada, Raúl máis eu, e un poquinho máis adiante do polígono de Toedo, entramos nunha casa onde nos recibe un señor encantador, falando en castellano de Peñafiel, de Valladolid, contándonos un pouco así, nuns minutos, que era moi fanático do Real Madrid, que era socio da peña do Real Madrid aquí da estrada. Sí, era madridista. Xa empezou así. Amor. O seguinte xa nos falou do que era a música para él, e tamén, por suposto, por riba de todo, o namorado que era dos seus sobrinhos Hugo e César Junior. O sea, unha cousa era impresionante. E claro, considero indispensable nomear para min este día que son pregoiro destas festas de San Paio 2024, unha persoa que me ensinou a levar unha empresa. A min isto vai me costar, pero vou intentar. Veña, colla aire. Vamos coller aire, que senón a levar unha empresa no seu día a día, que me ensinou a ser responsable do musical, que ten que ser o máis importante, estar preparado sempre agora para aprender as cancións, os shows, que a vida hai que tomala con humor, aínda que sexa moi difícil e se poña oscura a veces. Unha persona que ano a ano loitaba e pelexaba porque a súa orquesta estivera nas festas de San Paio, para que o seu povo pudera disfrutar, como el ben dicía, da mellor orquesta de Galicia e que da estrada. A orquesta que falo, por suposto, é a máis agresiva, como decía o alcalde, que é Cinema. É o meu maestro musical, amigo, e tamén de moitos de vosotros que estades aquí presente, que descanse en paz, o veciño Carlos Barruso. Ademais, non descolles un pouquiño de aire para a saliva. Eu conozco desde que era neno, porque eu era saxofonista, todos compartimos moitas cousas. El era un crack, el xa desde Canadá e tal, elevaba a estrada nas venas a tope. Era unha cousa. Xa máis dicíamos, bueno, temos que levar a orquesta Parteixo, non? A
Orquesta Parteixo non, que está no centro de Galicia. Ah, vale, se tío dice, Non se fala como nada. para levarla ao contrario, non? E bueno, nada, sin máis eu creo que rematando estas historias que se cruzan e se encontran aquí neste bonito balcón da Estrada, a verdad que citarvos, non, o día 26 con panorama aquí, Mañán Mañán. xa. aquí diante da porta, a ver se entra o palco, Está complicado. Entra. Si non metémoslo de lado. Xa entrou máis veces. Eso tamén nos lo din a nós cando estamos nun torreiro ali que non se entra, di, aquí xa estuvo o panorama. O que pasa é que non di que foi no ano 2000 ou no 2005. Claro. Bueno, en cinema, por suposto, estaremos ali na Farola, verdad? O día 28, e nada, gracias. Como dicían aquí tanto o presidente como o alcalde, vivan as festas da Estrada e viva Sampaio! Viva! Graciñas a todo. E só quero dicir unha cousa. O alcalde colle o micro como galloso. Fijeime, coloco aquí, Sí, señor. Bueno, pois, graciñas a vos. Esperamos non meter moita pata porque somos novos nesto, non? Non estuvo tan mal, ou si? Non estuvo tan mal. Pero, Estuvo ben. Ahora só faltaba que cantáramos unha. podía lle botar a liga. Los cantantes extraordinarios. Graciñas. Gracias. E despois deste maravilloso pregón, o presidente da comisión vai a proceder a ese foguetazo, xa ten a mecha botando fume, e aí vamos! Aí comezan as festas de Sampaio 2024.